comentei nun vídeo, esta idea de que eu xa non uso esta maneira de saín desconectar. Eu sempre saio conectar. Está esa idea de conectar comigo, non? Ir e falar comigo e todo isto. Pero eu tamén saio moito soa a conectar co mundo. Conectar ca sociedade. E o mellor, pois, decido comer fora, calquera sitio, pido mesa nun restaurante e observo. Eu séntome, ao estar soa, podo observar. Escoito. Cando estás soa, hai alguén na mesa do lado e ti escoitas as conversas, non? E fun pensando moito nisto. Eu usei así moitas formas, a veces parece o Twitter analóxico, a cultura do TikTok. Hai unha falta de comunicación. Cando tives un grupo de 4, 5, 6 persoas que podería dar nun coloquio, onde as persoas flúe a comunicación e empezas a escoitar e daste conta que é ese Twitter analóxico. Son persoas que están soltando datos, información. Nese punto, eu conecto co narcisismo cultural. As persoas estánse medindo. Están amosando sempre no superficial. Non hai un pensamento, non? Aí no medio dese grupo que fala. Mais non se comunica. E esta é a crise da comunicación. Pois deime conta, e por iso a veces dixen cultura do TikTok, que te parece que unha persoa di eu son a profesión, eu fago, eu vivo, teño esta casa, eu fun a tal lugar, marchei de viaxe, está como buscando o like, ese like. E isto é narcisismo cultural porque é esa idea de para eu sentirme valiosa e importante, eu teño que medirme. Estou aí nos grupos e mídome. É narcisismo cultural e aí vou que ademais dase esa comunicación pasivo-agresiva para eu sentirme válida e que todo o que eu teño se lle vexa un valor, preciso de que sexa mellor co teu. E isto no superficial sempre vai haber unha máis guapa que a ti, outra máis flaca, outra que ten un mellor traballo, unha que ten unha casa mellor, o que leva un mellor coche, sí? A que ten unha roupa máis bonita que a túa. Sempre. Nalgún punto ti vas perder. E a túa cabeza, ese cerebro que vive sempre buscando ameazas, o noso cerebro é impresionante, mas nesa parte primitiva está preparado para a supervivencia, para se defender. Logo sempre busca o perigo. Se eu vou a un grupo de socialización desde este punto do ego a medirme e compararme, o meu cerebro, sí ou sí, vai reparar naquelo que ti és mellor. Para dicir, aquí o meu ego morre. Así que ese tipo de comunicación é terrible. Iso só se rompe coa intimidade. Aí pasar desa validación ou valorar a persoa e para iso ten que amosarse completa. Mais os grupos non funcionan así. Os activismos son un axente socializador e funcionan desta maneira. As persoas van un pouco a amosar que son moi comprometidas, que saben moitas cousas. Os grupos estes que, ademais, cada día levanse máis, que teñen que ver coa parte intelectual, pero vista desde o académico. A min gústame moito diferenciar o intelecto que unha persoa ten porque é humana e vives aquí e podes ver e analizar,
E logo esa outra parte que pertence ao intelectual, que é a académica. É un tipo de socialización que cada vez vaise vendo máis, e ímola vendo máis, onde as persoas van e amosan os seus títulos, os seus mestrados, a súa tese, e daquela falan desde esa autoridade que lles dá isto, que non deixa de ser superficial, ten todo o mérito do mundo, mas non é o que ti humanamente és. Se é narcisismo cultural, hai violencia. É violencia, mas xa convertida en dinámica social. Ese pasivo agresivo, ese, sí, ti és moita cousa, pero eu, sí, se quero, das este correctivo. Eu agora vouche dicir que iso que dis é unha mamarrachada, mas vou usar a amabilidade para dicircho, sí? Tampouco tanto, non vou profundizar, porque cando alguén escoita o que eu digo, sabe do que falo. Nesta desconectarnos, nace unha dependencia afectiva espectacular, que non é san. Eu preciso deses grupos para me validar. E cando o grupo, desde esas dinámicas pasivo-agresivas, me devalúa, eu creo co grupo o que sería o vínculo traumático que se dá co narcisista, eu creo de cara ao grupo. E teño que volver para recibir, hoxe sí, un reforzo positivo. É o que digo eu, sempre hai alguén mellor en algo, e o teu cerebro está o buscando. E ti aí tes unha forma de vincularte, un vínculo traumático de baixo impacto cos teus grupos de socialización. E sempre, claro, aquí síntome validada e aquí déronme. É así. Logo, non podo abandonar o grupo. Non podo perder estas persoas desde esa dependencia afectiva, desde ese vínculo traumático. E dóeme. E todos eses silencios correctivos, todas as triangulacións que se van dar dentro do grupo, que son correctivas. Porque ti estás no grupo e tes que pensar como a nós. E hai xerarquías. Non está escrito, mas hai xerarquías. E telas que respetar. E senón, dámosche. E ti, desde esa dependencia, vaste adaptar. Non te vas permitir ser ti, opinar e comunicar todo. Logo, cando ti és como a min, és moi transparente, és moi enteira, porque che dá a gana. E porque ti precisas vivir así. Eses silencios correctivos doen máis. Esas exclusións, a veces parciais, para que cando volvas, volve polo rego que di o grupo, doen máis. Porque ti non chegaches ali a dicir, mira, eu son isto, isto e isto, dádeme like. Ti chegaches ali dicindo eu son isto, un único isto. Logo, vívelo como unha exclusión ou un rexeitamento moi doloroso. E se ti és san, non? E non queres entrar neses reforzos, ti vas a ir de aí. Con toda a dor que iso implica. E aquí podo recomendar 2 libros. 2 libros para ler xuntos. Que serían Fromm, La patología de la normalidad, e Byung-Chul Han, La expulsión de lo distinto. Gústame moito esta idea, son 2 autores que eu fun lendo así parellos, que tocaron todas esas cousas básicas humanas, daquela, e estarían falando un pouco do mesmo. A normalidade, o encaixar, esa falsa pertenza, que diría Fromm no século pasado, é unha patoloxía, é patolóxica. Isto que eu digo é un vínculo traumático, é narcisismo cultural. Narcisismo cultural. Calquera cousa que se fala hoxe tanto de narcisistas, e fálase de narcisistas, que non son.
que non son psicópatas, que son persoas que dentro da sociedade son as mellor adaptadas, as normais. O anormal son eu. Eu fixen un exercicio así moi doloroso, analizando todo isto, de dicir, cando eu estou aí, sempre acaban feríndome. A min fírenme no máis fondo. Vínculos que eu tiven con intimidade, cría eu, non? Con proximidade, con constancia. A min feríronme no máis fondo. En que manou iso? En que eu estaba sendo eu toda inteira. E aquí, esa ferida existencial, ao mellor temos que atribuirlle ás outras persoas que eu quería saber quen eran e que hoxe, se as vexo na rúa, explicaba unha amiga miña así, é como se vexo a Luis Iglesias, eu ben sei que non é matalobos. Non. É esta cousa, que podo ver a persoa e ver, e dixo, eu vexoa e sei quen é, mas eu esa persoa non coñezo de nada. É o mesmo cos grupos. Eu cría que pertencía a grupos e deime conta que non sei de que van eses grupos, que activismo, non entendo, non o vexo. E no titular pareceme moi ben o que facedes, mas estiven aí e non. Aquí a ferida existencial podemos atribuir ás outras persoas que pertencen a grupos ou outras persoas que cando eu vexo e digo non é matalobos, sí? Elas poidesen, que terían que ter esa apertura en algún momento, elas poidesen verme a min e dicir, eu quen son? O que a min en algún momento me uniu a Patiño? Foi? Non foi? Existiu? Non? Que represento eu? Se, pois, durante anos me relacionei con Patiño, chameille amiga, mas xusto, a min Patiño non me coñece, non sabe o que hai no fondo de min. Esa sería a ferida existencial. E eu sería o caso da ferida existencial aberta, que miras e dis, tamén dis isto, quen son? Porque se eu sinto que son todo isto, eu amoso, e despois estas persoas me rexeitan, me exclúen, como se che dixesen, perdón, quen és ti? É que é así, tal cual. E aí, eu, por exemplo, que me gusta moito facer como aforismos e pequenas mantras, non? É dicir, esta cousa de que eu nomeei así, para min estas persoas non son nin vellos coñecidos. Por que? Porque non coñecín estas persoas. Por que non as coñecín? Porque non se amosaron. Quedo sempre ca dúbida de se iso que eu vin é a persoa ou era a súa carantoña de narcisista cultural para terme na súa órbita e validarse comigo e aí. E aí eu, por exemplo, digo, pois nin vellos coñecidos. Eu non vos coñezo. E nos grupos tamén foi como, se non podo ser enteira e teño que vir aquí só cunha parte que lle encaixa o teu activismo, a túa actividade, eu non quero vir. Eu quero vir aquí sendo Patiño toda. E isto é moi doloroso, porque ti tes que enfrontar iso que dixo eu, o medo á soidade. Eu esta persoa xa perdín, esta outra persoa xa perdín, máis que perdela, a mí gústame dicir perder, porque creo que é o que sentimos no momento, non? Que perdemos algo, aínda que despois ao tempo dis, non perdín nada. O que nada ten, nada perde, non? Pero dicilo así porque é como o sentimos, vale? Mas, de algunha maneira,
colleríamos esa expulsión do distinto e faríamos o que eu chamei ese autoexilio. Eu expulso-me soa. Ese exilio emocional, que é un pouco coller o rexeitamento, o desprezo e esa exclusión e aceptala. Desde esa parte pasivo-agresiva a min non me botaron, mas foron me indicando que ou és exactamente o que aquí queremos ou vai estar fora daquela eu, por iso digo ese exilio emocional. Que unha vez exiliada, o exilio é doloroso, unha vez exiliada, enfrontada á túa ferida existencial, non? Eu quen son? Pasarías de chamarlle o exilio a chamarlle iso que eu dixen, soidade ética. Poderíamos dicir que foi exilio mentras doía e transformouse en soidade ética porque eu, ao mirar a miña ferida, que me facía cuestionarme quen son, que significo, sí? Que pasou, non? Con estas persoas, con estes grupos. Aí sí que podo decidir como vou estar no mundo. Eu son esta, son así enteira, era así neses grupos e era así neses vínculos, eu sí era real. E daquela recoñézome, valórome, desde aí sí que podes quererte como és e tomar a decisión de ser de verdade según os teus valores e a túa maneira de sentir. Eu creo que se entende. Paga a pena pensar en como me podo priorizar, como eu me podo poñer por diante na sociedade. Pois a veces rochas co ego, en vez de poñerte por diante, ás veces é simplemente non poñerte, non expoñerte. E a min a mensaxe moitas veces é non te amoses e non confíes, non te amoses e non confíes, esta mensaxe, porque che poden facer mal. E aí, desde ese narcisismo cultural, sería, e unha vez que mo fan, eu vou ir con desconfianza sabendo que agora xa sei a quen teño. Vale, pois se xa sei a quen teño, ao mellor a min o que me interesa é non volver aí. Eu diría, onde me magoan, onde me amoso e me magoan, eu non quero volver. Eu non volver, ese autoexilio, transformado xa nesa soidade ética, nunha ética relacional, respecto do mundo, iso sí sería priorizarte. Sin depender do que lle pareza ás outras persoas. A mí non me importa, non? Cando eu digo esta persoa, erades amigas, eu non a coñezo de nada. E a min non me importa o que a esa persoa lle parece, o que eu penso ou o que eu sexa, porque a esa persoa eu non a coñezo, porque non se dou a coñecer máis. Esa persoa a min coñéceme. Sei no certo, porque eu amoseime. Se non lle importou, a min tampouco me importa o que opine, de que eu non lle fale, non lle diga nin hola, ou diga o que me dá a gana da sociedade. É incómodo, pero cada un tamén ten que cargar coas incomodidades de como decide estar no mundo. Isto é así. Narcisismo cultural, sociedade líquida. Esa ferida existencial, pois cada un tamén ten que sanar a súa. E a miña forma é esta, que ten que ver con mirarme eu enteira e decidir existir desta maneira. E a quen non lle guste, pois que non mire.
E se é incómodo, pois que se acomoden, tamén me acomodo eu. Que estas dúas frases son filosofía pura. Filosofía do cotiá pura. Sabes, eu a veces digo, que non te a justo que se poña, tamén me poño eu. E non necesito que veña nadie poñerme, xa me vou poñendo en por min. E iso é a vida. Iso é moita filosofía de Dios. Dicir, eu son dona da miña vida e teño que responsabilizarme. E se non estou a justo, póñome. E dicirlle ás outras persoas, se non estás a justo, ponte. En serio. Que ás veces a filosofía non é tanto un saio. Está no cotiá.